Hoxe veu Gonzalo Moure á biblioteca. Alí estaban os cursos sexto, quinto e cuarto de primaria, que lle fixeron preguntas moi interesantes. Gonzalo Moure é un escritor que escribe sobre nenos. Leva escritos máis ou menos uns 40 libros. É unha boa persona e é compasivo. Para escribir o seu primeiro libro, O beso do Sáhara, el inspirouse nunha nena saharaui que foi á súa casa no verán. Durante o segundo trimestre, os cursos quinto, cuarto e sexto liron Palabras de caramelo. E terceiro, Cama e cuento. Cuarto e sexto fixeron un traballo escrito sobre o libro Palabras de caramelo e de Gonzalo. E os de terceiro, de Cama e cuento. Comezou a traballar como periodista, sobre todo na radio, con 22 anos. Ata que no 1979 comenzou a escritura como profesional. Vai a Sáhara moi a miúdo, ás veces vai unha semana. A última vez que foi estuve casi 5 meses, porque estivo montando unha bibliobús, que é un bus cheo de libros, que os leva onde non os hai. Gonzalo leva 22 anos sendo escritor e antes era periodista, pero sempre lle gustou o tema de escribir, como el di, escribir. Según el, para ser escritor non se precisa imaginación, é preciso vivir experiencias. Gonzalo portouse moi ben con nós, foi moi simpático e educado. Creo que é educado porque a súa opinión sobre a relixión do Sáhara é negativa. E para que os saharauis non se enfaden con el, non critica a súa relixión. Gonzalo Moure deunos a súa opinión sobre as costumes das persoas do Sáhara. A él gustalle moito ese sitio, aínda que hai cousas que non lle van. Alí, as mulleres son as persoas que traballan nas casas mentres que os homes están tirados fumando. Non tratan as mulleres como deberían. Reflexionar sobre que hai que aprender a divertirnos aprendendo, xa que nunca te acostarás sen saber unha cousa máis. En que se inspirou Gonzalo Moure para facer o libro de Palabras de caramelo? Un día, Gonzalo foi ao Sáhara e alí encontrouse a unha nena chamada Fati. Foron xuntos a darlle de comer a unhas cabras. E Fati lle ensinou a granxa do seu tío. Miraron un camelo recién nacido e ali empezou todo. Pareceume ben a visita que fixo Gonzalo Moure. É un home moi aberto, caéme moi ben.